Por favor, se sigue dominando aquí. Bueno. Nenos e nenas, pues que se vai aprender unha consolinha do Xabarín Blues. Lembrades vos do Xabarín? Pois imos todos a cantar o Xabarín e con nenas do primeiro curso que van a interpretar esta consolinha pop. Volver a casa por Nadal. Oh,